Despois de máis de 4 meses rexistrouse un novo falecemento por Covid na área Santiago Barbanza. Trátase dun home de 92 anos que estaba ingresado no hospital clínico e tiña patoloxías previas. Con este falecemento son xa 110 as vítimas mortais totais nesta área por esta doenza dende que se iniciou a pandemia. No parte de hoxe recóllense ademais un total de 659 casos activos, 15 máis que na xornada de onte. Aínda así, o ritmo de contaxios parece menor que o rexistrado na última semana. Dese total de casos activos, só 11 están ingresados en hospitais e só un permanece a día de hoxe na unidade de críticos. O número de pacientes curados ascende a 1963 e as PCR realizadas superan xa as 53.800. Sanidade informou ademais dos controis que lle está a realizar ao persoal docente da comarca estes días, previo ao inicio das clases, co fin de detectar algún caso positivo. Das 318 probas realizadas a profesores, todas deron negativo.